Me llamo Mari Carmen García, teño 67 anos. Meu pai era mariñeiro e miña nai iba nas conserveiras. A profesión do mar aprendina solita. Mirar as demais, eu facía o mismo. Non, as ameixas non, pero iba a seca, aos caramuxos e a todo, erizos e todas esas cousas. Para comer, si, e para o campo. Como se fixo unha agrupación, pois dicen, eu tamén vou. Hombre, era duro bastante, porque o rastre xa pesaba o seu e despois pedras, area e todo o que viñera, e ameixas. A min gustábame vir ao mar porque sempre me gustou o mar. Home, traballaba no mar as 4 horas ou 3:30, despois facía as cousas da miña casa e iba ao campo tamén, porque estes chavales sabían mellor levar as cousas abrían novos campos de traballo, pa eles a nos colleu maiores, xa moitas cousas nós non íbamos, pero eles abriron máis o campo de traballo. E cando pescábamos, salíamos, as pesábamos, esas se levaban á lonja. Xa tiñamos que levar a cangas algunhas veces, e despois xa levaban os chavales, xa levaban eles esas, pesaban porque esas xa iban directos os proveedores, creo. A min gustaba máis aquí Toralla porque andaba de pé, a min andar agachada non podía moito. O peor era cando o mar estaba malo e non podíamos ir, e a vida do mar que dura.